Seguimos falando do medio ambiente, concretamente das velutinas, porque parece que a invasión este ano, querido Bernardo, deu unha pequena tregua. Sí, botamos a ollada 12 anos atrás, e che parece, Rocío, a velutina chegou a Galicia en 2012, daquela retiráronse 2 niños e durante todo o ano pasado, en 2023, retiráronse case 30.000. Que pasa este ano? Pois que os avisos descenderon nun 60%. Por qué? Pois porque a chuvia e o frío acaban coas raíñas. Esta primavera atrapáronse 113.000 raíñas. O peor dos datos, as mortes nesta década última, máis dunha decena de mortes causaron as velutinas, por iso que ollo coa picada, que siga a ser dolorosa e moi molesta, e para as persoas alérxicas pode poñer en risco a súa vida. Logo veremos nun anaquiño como os métodos para desfacerse delas son cada vez máis sofisticados e innovadores, pero o certo é que a cifra baixa, pero aínda así é o dobre que en 2022, así que os datos dun só ano aínda non son suficientes para decir que a solución ao problema está preto aínda. Claro, porque de feito os expertos, o chamamento que nos fan a todos, Fátima, é que non nos confiemos, porque ti de feito xa nos estabas amosando antes do que son capaces as velutinas, se propón facer algo, comer, por exemplo. Contanos. Pois sí, compañeira, que tal estáis nas casas? Non me quero achegar moito porque xa... Bueno, ti disme, José María, que non son tanto as velutinas as que pican como as abellas, non? Que están máis doentes. Claro, as abellas estánse defendendo do ataque da velutina, porque a abella tiña que estar hibernada e a abella o que fai é defenderse agora do ataque da velutina. Entón aquí botámoslle un pouquiño de carne para que vexades como comen carne, pero... Comen carne as velutinas, como dis? Vale, as velutinas cando encontran carroña, encontran e cómena. Que pasa? Que aquí temos as abellas é un plato máis favorito, pero como vedes, algunhas avispas xa se están poñendo ca carne, non? E por que din baixou o número de velutinas este ano, pero hai que estar atentos, ti dis que están no momento en que máis atacan e seguramente o ano que ven haxa praga de velutinas, é así? Sí, é toda a lógica. Houve unha temporada atípica no tema nas térmicas, choveu, fixo nordés, entón atrasou a velutina como un mes. Agora están atacando, coincide cando a abella se ten que guardar por a súa hibernación natural, cando está nunha fase de recollida. Entón a avispa o que necesita agora é para alimentar as súas novas reinas, e raíñas, pois necesita comer carne, a proteína da abella, o que é o tórax da abella. Por iso come a carne e por iso tamén trata de atacar a colmea para penetrala e levar o seu mel. E por que dis que pode isto estar xerando unha praga para a temporada que ven? Pois a lógica é que se non se interveñen os niños, que eu traballo nesto da exterminación dos niños, se non se interveñen todos os niños, esas raíñas van pasar desapercibidas para a xente que chama normalmente por eles e van quedar aí e van proliferar. Se ven un ano normal, se ven un ano como a este, pois igual temos o mismo, pero vai vir máis porque entendo que se van a actuar menos nidos e aumentar o número de enxames, que este ano houve unha sobreproducción de enxames de abellas de mel. Todos os apicultores que coñezco dixeron que tuveron muchísimos enxames, pois van ter un bufet libre moito máis do normal a avispa. Por lo tanto, esa mezcla, a combinación de moitas máis abellas que están recuperándose ao non atacar aos niños, pois vai posiblemente podría xerar esa sobrecantidade de niños de cara ao ano que ven. Todo dependerá das térmicas, por suposto. Estamos vendo agora en directo, ademais, como atacan as velutinas as abellas, non? Podemos ver aí nas colmeas. Estamos vendo o que decía antes, a abella debería estar guardada, empezando a hibernar, e de feito botanse fora para defenderse do que é da velutina, non? Moitas delas acaban claudicando, en que nesta zona o que facemos que non morren, logo poñemos uns sistemas para protexelas, pero bueno, aquí estamos mostrando a realidade dunha colmea ao natural, sin ningún tipo de protección. Vale, e os niños de velutina estamos vendo aí, seguen comendo a carne, seguen comendo. Sí, bueno, cando nos veamos nós, vamos a deixar aí, mañá non hai nada. Bueno, menos mal que despois non empezan con nós, non, José María? Non creo, non. Bueno, moitísimas grazas. Nada, despedimos aquí mostrando os niños de velutinas que ti, bueno, pois xa non os tes aquí en exposición. Increíbles, hai que seguir tendo cuidado coas velutinas, sí, verdad? Por suposto, graciñas por todo. Graciñas a ti, José María. Graciñas, compañeiros. Pois esa é a mensaxe, querida Fátima, seguir tendo cuidadiño cas velutinas e non confiarnos. Está con nós aquí o no termómetro Fernando Bouzo do Servicio de Protección Civil de Ribeira. Que tal, como estás? Moi bons días, moi ben. Bueno, é que trouxeches aquí un auténtico arsenal antivelutina, eh? Sí, bueno, isto é o que no que día a día traballamos para quitar o nido de velutina.
E, bueno, desde o máis tradicional, que era a pértiga, agora o rifle este que temos... Non, é que eu confeso unha cousa, nunca vira un rifle destos de preto e impresiona, Bueno, vasnos explicar un pouquiño como funciona? Sí, bueno, Veña? por un lado temos aquí as bolas que son, bueno, estos son bolas de... O funcionamento un pouco como a pistola do rifle de paintball. Temos a bola de pintura, que esta usámola nós para, bueno, para facer prácticas, formación, a novos integrantes que entren no servizo e tal, pois que practiquen. E despois temos a bola esta que ten dous colores, que é a bola que xa ten un veneno inyectado. Entonces, nada, colleríamos no cargador do rifle, cargaríamos aquí a bola por este, bueno, cargaríamos as que nos fixeran falta, dependendo do tamaño do niño, pois meteríamoslle máis ou menos. Se é un niño pequeño, igual con 10 bolas, solemoslle meter, despois a maiores, facemos unha revisión do niño, e se fixera falta máis, pois no outro día, iríamoslle... Este é como o cargador do rifle. Este é o cargador do rifle, sí, este nada, é unha protección para tela se non está cargada, meteríamos aquí o cargador. E despois temos a outra parte do rifle, que é esta botella, que é de aire comprimido, na que é a que lle vai dar impulso ás bolas. Guau. A ver se nos... Isto entendo que só pode empregar a xente autorizada, non? Sí, isto temos un permiso, bueno, especial para traballar sobre todo en zonas públicas e onde hai riesgo de personas. Pero, bueno, hoxe en día polo que está apostando a maioría dos servicios municipales e bombeiros que se dedican a quitar Isto, unha vez que a tendes montada, entendo que por esta mira telescópica apuntades, Sí, non? apuntaríamos o niño, bueno, e aquí se lle calcamos, presurizamos a botella, e, bueno, podemos facer un disparo de proba, pero que non... Podes disparar aquí, bueno, podemos, vai ser non? aire, non Ah, vale. Sí. Bueno, Estaríamos pregunto seguro, porque... Sí. E sería isto. Non, impresiona, Non, é que as dimensións desto, vale. Sí. Claro, porque isto así entendo que se o niño está a unha distancia importante, non? Con isto tendes moita precisión para chegar, non? Isto xogamos ca ventaxa de que, bueno, podemos dispararlle desde lexos, a veces podemos evitar xa poñer o traxe ou en zonas que, un árbol de grandes dimensións ou nun quinto piso. Fixemos unha intervención fai pouco, hasta un quinto piso chegamos ca marcadora. Claro. Esa distancia, pois, favorecenos a non ser atacados das velutinas. Claro, porque entendo, Fernando, que non basta con que estoupe ese niño, senón que tendes que meterlle este veneno que claro. teñen as... Por qué? O que vai traballar, facer efectivo é o veneno, entonces canta máis cantidad de bolas metamos no nido, mellor vai quedar neutralizado ese nido. Se pode quitar, se hai posibilidade, quitámoslo, se non hai posibilidade, pois deixase, ese nido está neutralizado, e elas non suelen reutilizar ese nido. Poden facelo, antiguamente non o facían no mesmo sitio, hoxe en día sí que están volvendo a facer nidos no mesmo sitio, o que fixaron en fai anos, debe quedar algún tipo de feromona ou algún olor ou algo que lles queda marcado, ou zonas que lle gustan, e siguen... É dicir, o sea, que lle poñades este veneno non fai que elas non poidan volver. Claro, sí, moitas veces estamos indo e máis, os avisos son moitos de zonas en que xa anos atrás, igual fai 3 anos, 4, había niños, ou incluso o ano anterior, xente que che di, pois é o mesmo sitio no que fixeron. E en que casos utilizades esta pértiga que vexo aquí, que é bastante grande? Sí, foi o primeiro utensilio que tivemos, tamén... Non sei se a podo coller. Sí, sin problema ningún. Ese é o último tramo, como quen di, que é onde vai conectado a mangueriña que vai a esta bomba. Entonces, a esta bomba. Engancharíamos esa mangueiriña aquí a este pitorro, e, bueno, de maneira manual, iríamos impulsando o veneno para arriba. Vale. E iso ten, claro, dous acoples. Ten este pincho que clavaríamos no niño e faría efecto que rociando, e isto que despois, unha vez para eliminar o niño, é un tipo de rasqueta para en zona de aleros ou de viviendas, rascalo e quitar o nido. En que caso é máis efectiva a pértega que o... Ten, claro, como sempre, os máis pros e contras. Os pros eran que quitábase moito máis, inyectábamos moito veneno, levaba este depósito, tiñamos un veneno bastante potente que iba mezclado con auga, era como unha especie de pegamento, entonces ese era 100% efectivo. Unha vez que lle dabas coa pértiga era moi raro que volvese a haber vida no niño. O problema é, claro, en zonas de difícil acceso tes que carrear con todo o material,
cousa que... O sea, que cando vades algunha intervención, entendo que levades Sí. o rifle, levades a pértega, Sí. según sexa o niño. Según sexa o niño, nos informen, nos chega aviso a través do... A nos cheganos a través do 112. Queremos facer un pouco incapé, porque a xente a veces non sabe a que número chamar, ou chámanos a nos o teléfono de servicio. Estes avisos teñen que entrar a través do 012, que é o teléfono do Atención ao Cidadán e que da Xunta de Galicia. Eles van derivar ou ben a nos ou a SEAGA, que é a empresa que ten o convenio ca Xunta de Galicia. Se SEAGA considera que é prioritario, pasaría o 112, o 112 pasanos a nós. Ajá. Entonces, nós, hoxe en día, co que é o bote que temos aquí de veneno, que bueno, pódese comprar en calquer ferretería, en calquer sitio, que a veces é un niño primario, que é moi pequeniño, que só hai unha tal, pois dándolle un spray, un dulce del, pois... Nas intervencións ides sempre con esta EPI ou soamente en casos... Valorámoslo, depende, claro. Se o niño está moi alto, vamos usar a marcadora, claro, a través da rede non se ve moi ben, Claro. non das apuntado, Claro, está moi tupida, claro. Está moi tupida. Entonces, pero bueno, se o niño está moi preto ou se o niño é moi grande, vamos traballar co spray, sempre vamos co EPI este que constaría deso, da funda, das luvas, a máscara e o casco protector con pantalla, porque, Tamén, bueno, claro. hai un problema, que a xente igual sabe ou non sabe, que tamén escupen veneno, entonces o problema de que che vai aos ollos é outro hándicap que hai que ter en conta a hora de retirar estes niños. Entendo que o que recomendades sempre, Fernando, é que a xente non acabe pola súa conta cos niños de velutina, non? Claro, non, inténtase que sí, que vaya todo a través de avisos de profesionais, ben sexa tanto SEAGA, Protección Civil ou incluso houve en seu día empresas que tamén as retiraban e que, bueno, non sei, as velutinas non suelen ser problemáticas, non suelen ser agora tan agresivas como eran antes, pero, bueno, elas se ven un niño amenazado tal, sí que Claro, son non hai agresivas. que perderlles nunca o respeto. respeto. E o problema é no tema de traballos igual do agro ou agroforestales, cando sí que están os niños a baixa altura ou nun matorral, e unha vez que entra un tractor desbrozando calquera cousa sí que é un problema, porque aí sí que xa é cando elas se volven moi agresivas. Incluso, desde o noso servicio recomendamos a xente que se traballa con maquinaria ou mesmo desbrozando a mão con tractor, levar uns cuantos sprays, por se en algunha ocasión colles un nido deste tipo e che empezan a atacar na cabina, pois intentar rociar o máximo posible. Así, defenderse con isto, porque isto, a verdade, son moi eficaces, no momento que lle das a velutina xa cae o suelo envenenada e non ataca, entonces eu penso que é un bo chamamento a... Claro, pois aí queda, Fernando, esta recomendación para toda esta xente que traballa eso con maquinaria e que lle pode servir. Por moitísimas grazas, Nada, Fernando, por a vir vos. o termómetro e contarnos todas estas cousas tan Nada, interesantes. a vos, un placer.